condicións climatolóxicas que se sabía dende hai xa varios días que eran as peores para a propagación do lume, vento, seca e altas temperaturas. Rexeitamos a versión oficial coa que desde o goberno do PP, responsabilizando desta catástrofe as autoridades portuguesas polos incendios que pasaron dunha banda a outra do Miño, tal e como fixeron o presidente e o vicepresidente da Xunta. É unha vergoña!